moitas grazas pola presentación, pola invitación, pola asistencia. Antes de comezar, quería ter unha pequena lembranza, unha querida compañeira, quizás, non sei, o marco máis acaído, unha compañeira que ha falecido, faleceu fai dous días. A profesora Ana Goi Diz, compañeira na Facultade de Humanidades, catedrática de Historia da Arte e vicedecana da Facultade. Ben, comezo. Ben, esta sería a estrutura, os tres grandes partes do meu traballo. A primeira é introductiva, na reflexión xeral, e as outras dous entran en materia e responden ao título. Hai xa anos, cando o profesor Millán Bravo Lozano, me suxeriu como tema de investigación a toponimia do Liber Santi Jacobi, non tardei en decatarme de que, a pesar do suxestivo que puidese parecer en principio a proposta, combinar estes dous apaixonantes campos de estudo non ia ter excesivo percorrido, a non ser que o fixese dunha maneira non habitual nos estudos de toponimia, é dicir, estudando esta en función da obra do Liber Santi Jacobi, que era o obxectivo principal do estudo. Ou, noutras palabras, rebaixando a toponimia ao rango do simple corpus léxico dentro da obra. Lóxicamente, así se indicaba nos prólogos justificativos daqueles traballos, estudar os topónimos por si mesmos, desde os distintos puntos de vista que se poden adoptar, desde a lingüística histórica ou do puramente historiográfico, non tería moito sentido, por canto a maior parte deles xa foran estudados suficientemente baixo estes puntos de vista. Ademais, con isto enlazamos directamente col tema desta reunión, sostiñamos ali, nestes prólogos, que mesmo no caso de que o estudo virase non ao redor da toponimia do Liber Santi Jacobi, senón a toponimia do Camiño de Santiago, o seu estudo como corpus non deixaría de ser inconsistente, por non constituir o Camiño de Santiago unha área xeográfica lingüísticamente unitaria, dominada por topónimos dunha filiación determinada ou motivada polas realidades da vía dos peregrinos e do paso por ela de miles destes. Pois ben, hoxe imos poñer a proba estas palabras xa vellas e tentar explorar algún dos camiños posibles a hora de estudar a toponimia do camiño, ou os camiños de Santiago. É obvio que este non constitúe unha Namenlandschaft, é dicir, unha paisaxe toponomástica de carácter xacobeo ou camiñeiro, pola sinxela razón de que a maior parte dos lugares polos que pasa o camiño xa existían antes do mesmo e xa recibiran un nome en atención a circunstancias alleas ao mesmo. Así, ao longo da ruta, atoparémonos por orde de antigüedade, restos da variada toponimia prerromana, case todos os ríos, toponimia romana, algunhas das grandes ciudades, Pamplona, León, Astorga, toponimia euskérica, no tramo navarro-riojano, toponimia xermánica, moita toponimia medieval baseada en nomes persoais, visigodos ou suevos, ou toponimia árabe, tamén no tramo riosano ou en forma de nomes persoais mozárabes. Tamén, por suposto, toponimia románica, de época tardoantigua ou alto medieval, froito de distintas circunstancias históricas, entre as que destaca a repoboación da meseta norte. Entre estes topónimos, as súas etimoloxías desvélannos as súas variadas orixes, así o topónimos ao redor de santuarios, vilas que conservaron o nome do seu primeiro propietario ou cualificadas por alguna característica específica, fortificacións, montes, ríos, fontes, vales, monumentos antigos,
especies vegetais cultivadas ou non, etc., etc., etc. É dicir, a toponimia que nos atopamos no Camiño de Santiago foi creada en diferentes tempos históricos e ben motivada por diferentes circunstancias. Entre estas, atópase tamén, por suposto, aínda que de forma non demasiado significativa en termos cuantitativos, a propia existencia do Camiño de Santiago e as peregrinacións. Neste sentido, quizá os casos máis claros sexan os do Monte do Gozo ou de Lavacolla, documentados ininterrumpidamente desde o século XII e asociados a dúas circunstancias tan indiscutiblemente peregrinais como a ledicia do primeiro contacto visual co santuario ou o costume de purificar o corpo mediante o seu lavado antes de presentarse ante o apóstolo. Non son poucos os lugares cuxos nomes aluden a un camiño ou a unha calzada, aos que podemos catalogar tamén sen medo como toponimia camiñeira ou peregrinal, aínda que no caso da calzada haxa que diferenciar entre os nomes que aluden a antiga vía aquitana, que se atopa entre Carrión e Sagún, calzadilla de los Hermanillos, calzada del Coto, calzadilla de la Cueza, etc., coa calzada construída por Santo Domingo, que é o santo camiñeiro por excelencia, cuxa santidade lle veu dada precisamente pola súa entrega aos peregrinos para os que o construiu, e non só a propia calzada entre Náxera e Redecilla, senón tamén un hospital e unha ponte. Lóxicamente, estes dous tipos de infraestructuras tipicamente viarias, pontes e hospitais, tamén deixaron a súa pegada na toponimia do camiño, especialmente en lugares tan emblemáticos como os grandes portos de montaña ou, no caso das grandes pontes construídas entre o século XI o XII, novas poboaciones como Puente la Reina, en Navarra, Puente de Itero entre Castela e Terra de Campos, Ponferrada no Bierzo e Portomarín, Pontemiña, en Galicia, por citar únicamente os 4 que menciona a guía do Códice Calistino. Sen necesidade de estender a lista de exemplos, que haberían quizás as vilafrancas, podemos convir en que os topónimos motivados polo camiño e as peregrinacións, é dicir, os que poderíamos chamar verdadeiros topónimos do Camiño de Santiago, ou se queremos o do topónimos, non constitúen un grupo estatísticamente significativo. Tampouco a súa análise, dado o recente da súa cronoloxía e o transparente das circunstancias en que se puideron crear, presentan grandes desafíos aos estudosos que queran abordalos como problema. A pesar do devandito, a toponimia camiñeira, peregrinal ou xacobea non deixa de presentar cuestións abertas que aquí podemos, por lo menos, deixar expostas. Unha delas é o desasuste que ás veces nos atopamos entre a maneira en que os relatos e guías peregrinais deixaron constancia do nome dun lugar e o que do mesmo preséntanos a documentación local. Nalgúns casos, dá a impresión de que estamos fronte a un feito banal, consistente nunha recepción defectuosa da que debía ser a realización fonolóxica local do topónimo. Isto parece ser, por exemplo, o caso de Burgos, que na documentación local podemos atopar de dúas formas, ben declinado, Burguis, inópido Burgorum, nos textos máis cultos, ou ben xa na forma denominativa, Burgos, idéntica actual e procedente do acusativo plural latino de Burgus Burgi, un xermanismo introducido na lingua latina en época baixo imperial con significado de castelo de fronteira. Pois ben, nas guías e relatos de viaxeiros medievales, comenzado pola del Calistino, o topónimo preséntase sempre unha forma con vocalismo extraño, como Burgas, con A. Burgues, en Cunifonfag, Burgis, en Arnold von Harf, Borges, en Samuel Purchas, son peregrinos de distinta procedencia, época, dos alemanes do siglo XV,
e outro inglés do 16. Outro caso notable, por tratarse tamén dunha das urbes ou cidades episcopais que se atopaba no camiño, é Astorga, que na documentación local notase sempre nunha forma que segue unha tradición non interrompida desde a antigüedade, ou mínimamente variada, as formas astúrica, a xenuína e astórica, a evolucionada. Pois ben, a guía do Calistino, que pen, notada na presentación, por non falar dos relatos posteriores, xa presenta dúas formas como é austurga ou osturga, completamente desligadas de calquera tradición escrita do topónimo, evidentemente recibidas oralmente, pero nunha forma defectuosa que nos volve a mostrar as dificultades do oído estranxeiro ante a pronuncia local, que debería ser moi similar á actual, aínda que en algún documento tamén atopamos a infección velar da primeira sílaba por asimilación da segunda, interra asturiense, relativo a Asturias, non a Astorga, mas a etimoloxía é a mesma. Refírome ao fenómeno. Ben, na mesma orde, aínda que trascendendo do nivel puramente fonético e ao morfolóxico semántico, están os casos de topónimos que foron analizados incorrectamente polos peregrinos, entendendo a existencia dun artigo románico onde non existía, ou errando na interpretación dos elementos sufixais. Algúns exemplos deste comportamento, no caso dos artigos, atopámolos no nome de La Rasoaña, Navarra, ou de Logroño. O primeiro, de filiación euskérica, aparece nos relatos e guías peregrinais coa primeira sílaba sistemáticamente declinada e suprimida. Resoña, na guía do Calistino, Rosoña en non par de Comont, francés, siglo XIV, Rasona en Arnold von Harf, ou Risoña en Domenico Laffi, italiano do século XVII. Resulta curioso comprobar o mesmo comportamento en textos tan separados no tempo. No caso de Logroño, atopamos unha situación idéntica con textos de orixe e cronoloxía diversa, aínda que unidos pola súa relación coas peregrinacións, deglutinando a primeira consonante e suprimíndoa. No caso de Grugnus, na guía do Calistino, Gruño, un anónimo veneixiano del siglo XIV, Grun, non par de Comont, Grüningen, en König von Fach, ou Groño, en Domenico Laffi. O ven conservando a segmentada, en la Grunea, en Arnold von Harf, e la Grona de König. En canto aos sufixos malentendidos, temos os exemplos análogos, a pesar de pertencer a linguas de filiación moi distinta, de como o autor da guía do Calistino latinizou tanto o topónimo vasco Vizcarreta como o galego Castañeda, Santa María da Castañeda. Tanto nun como noutro caso, atopámonos co sufixo abundacial de orixe latina etum, plural eta, aplicado ben a un lugar con moitas costas, a etimoloxía de Vizcarret, ben a un bosque de castiñeiros ou castiñeira, Castañeda. Pois ben, en ambos os casos, o sufixo abundancial foi interpretado como diminutivo e corrixido, no caso de Castaneta, non atestiguado, non testemuñado, mencionada na guía de Calistino, ou como Castañola, é dicir, con un sufixo diminutivo entendido como máis culto, máis escolástico, ou menos vulgar. E no caso de Vizcarret, atopámolo en dúas formas, como Vizcaretus, que pode parecer unha simple transliteración ao latín, adaptando a flexión casual da segunda declinación, pero tamén como Vizcarellus, onde nos atopamos a mesma situación que en Castañola, é dicir, como unha variante estilística de Vizcaretus, con sufixo diminutivo máis clásico.
Neste caso, do mesmo xeito é que no de Logroño atopámonos, además, cunha nova situación, que é a do xogo etimolóxico, que dota o nome da poboación de connotaciones ou significados alleos á súa etimoloxía real. Así, por absurdo que nos poida parecer, coa súa pequena remodelación sufixal, o autor da guía do Calistino está a entender o topónimo vasco como un termo latino, formado polo adverbio bis, dúas veces, e o adxetivo carus, cara carum, querido, aderezado cun sufixo diminutivo, non quero traducir. En canto a Logroño, o achegamento que fai o alemán König von Fach, do nome da cidade, o adxetivo green, verde, Grüningen, resulta un claro exemplo de reetimoloxización. Tamén os que realizan desde a guía do Calistino a Talafi, os peregrinos franceses e italianos, a raíz onomatopéica grun, o son que fai o porco, gruñir, asociando o nome da cidade a este animal. Podemos imaginarnos que con alguna connotación humorística, lembremos ao protagonista do Testamentum Porcelli, o porquiño Marcus Grunnius, Corocota. Ben, hai exemplos que resultan desconcertantes, e como son tan desconcertantes, vamos a pasarlos. Cuestión do tempo, non? O tardagos, tardajos. Bien, este exemplo, do que non queixe falar, como o anterior de Logroño, introdúcenos de cheo noutro nivel. O do xogo etimolóxico, ao que en ocasiones cabría asignar intencións humorísticas cuxo alcance real, por supuesto, é nos completamente alleo. O caso de Castrojeriz parécenos paradigmático nese sentido. Parece ser que, perdido o sentido da súa etimoloxía, que nos dá a crónica albeldense, que é Castrum Sigerici, el castelo de Sigerico, nome personal, xermánico. Pois ben, perdido xa no sentido de etimoloxía no século XII, a documentación local vacila no vocalismo da penúltima sílaba, entre Castrum Seriz e Castrum Soriz, o que deu pé en textos pertencentes a un rexistro cultural máis alto, como a crónica de Alfonso VII ou a historia compostelana, a reelaboracións etimolóxicas como Castrum Silici, algo así como Castelo de Pedernal, ou Castrum Soricis ou Castrum Soricium, Castelo Ratonil ou Castelo dos Ratos. Como en outros casos, a guía do Calistino someteu o topónimo a variación, variou os morfemas, neste caso de número, e o convertou en Castra Sorecia. Entendemos que con mesmo significado que a historia compostelana, o sea, o castelo de ratos. O curioso, ou non tanto, tendo en conta que o latín soricis, rato ou musaraña, non tivo continuidade nos romances hispánicos, pero sí no francés, surí, rato, e que a broma se perpetuou entre as seguintes xeracións de peregrinos desta nacionalidade, que entre os séculos XIII e XVI denominan a poboación Castresoris, Castresuri, ou peor, Catresuri, catro ratos. Así, en 6 de Cartago, bueno, as fontes están aí reseñadas. Os peregrinos das restantes nacionalidades, especialmente italianos e alemáns, a pesar de que entre eles a broma etimolóxica non tería sentido, tamén representan normalmente o topónimo con vocalismo O, Castresori en Arnold von Harf ou Castelsoriz en Domenico Laffi, como se esta variante fose a que se impuso en ambientes peregrinais, fronte a de vocalismo E preferidas en discusión nos documentos locais, xa desde o foro da vila. Ben, en calquera caso, o de Castrojeriz non é o único exemplo do que poderíamos etiquetar como tradicións onomásticas peregrinais, é dicir, o feito de que unha forma peculiar de representar un topónimo, diferente da usada con preferencia nos documentos locais, se perpetúe a través dos séculos entre os peregrinos escritores, como se estos conformasen
un ambiente especial con información propia. Existió tal cousa? É unha pregunta difícil de responder de forma concreta, aínda que contemos con algúns indicios que nos proporcionan, aparte dos exemplos de Castrojeriz ou Logroño, casos como o de Portomarín, poboación que durante os séculos XII e XIII foi coñecida tamén por un nome alternativo. Desde as súas primeras documentacións no século XI, esta poboación recibiu o nome con que ya coñecemos actualmente, Locus ou Vila Portumarini. Con todo, a partir de 1126, cando Pedro Peregrino construiu ou reconstruiu, cun resultado memorable pola súa monumentalidade, unha gran ponte sobre o río Miño, esta comezou a converterse nunha referencia toponímica inescusable. E mesmo a súa población de francos comezou a denominarse a partir desta realidade, con preferencia, el Burgos de Pontemini, Ponsmine, etc. Pero exclusivamente ou preferentemente, non son moitas testemunhas, en documentos procedentes de ambientes xacobeos, a parte do Códice Calistino, pois, o tombo C de Santiago de Compostela ou o Bularium Santo Iacobi, frente aos documentos locais que dan continuidade ao nome tradicional, el tombo de Lugo ou a documentación de Samos. A partir do século XIII, a denominación Pons Mine, a ponte de Miño, desaparece da documentación notarial, aínda que os peregrinos estranxeiros seguen conservándoa, ás veces de forma confusa, mesturando os dous topónimos. Ponte Marinum, en Hieronymus Münzer, Ponte Marín, en Arnold von Harf, e nunha data tan avanzada como un século XVII, o italiano Domenico Lafi, sen esquecer o nome Vicente no seu tempo, Portomarino, aínda refírese á fermosa ponte de Pedro Peregrino, infórmanos que esta aínda dá nome ao territorio, a terra que chiamano Ponte de Min. Mencionaba tamén o apelido Portomeñe, como quizá unha testemunha desa forma mesturada. Ben, outro exemplo de continuidade sorprendente nestes presuntos ambientes peregrinais é o de Vilanova, nome dun lugar mencionado na Guía do Calistino entre Castañola, Santa María de Castañeda, e Ferreiras, San Breixo de Ferreiros. É dicir, nun tramo do camiño francés, bastante acoutado, uns 15 kilómetros, pero en cusas coordenadas a documentación local non menciona ningún lugar con ese nome ou outro asimilable. O curioso é que uns séculos máis tarde, varias guías francesas e italianas, de entre o 15 e o 17, notifícannos a existencia dunha vila nova, ou Villeneuve, situada entre Leboreiro, San Lionero, Chantelurier, ou entre Ribadiso, Ponte e Ferreira, ou xa o Monte de Gozo, a casuística que nos preséntanos estas guías. É dicir, exactamente nas mesmas coordenadas que a guía do Calistino. Ben, ademais, as guías francesas non se limitan a iso, senón que nos ofrecen, ademais, unha denominación alternativa, Arcerús, Arcetús, Alcerans, que, sen dúbidas, deulle serias dificultades transcribir, pero que podemos aceptar sen problemas como variantes deformadas de Arzúa, a poboación máis importante entre Ribadiso e Ferreiros, cuso nome tamén presentou dificultades a outros viaxeiros, como o alemán Arnold von Harf, ese Urzoue, ou o valenciano Pedro de Viluga, esa Axqua. Ben, estes dous casos, Portomarín, Portomeñe, Arzúa, Vilanova, parecen indicar a existencia dunhas tradicións peregrinais perpetuadas en medios xacobeos, entendemos que alleos as tradicións toponímicas locais, o que os converte en valiosas testemunhas historiográficas, polo seu carácter alternativo e complementario. Certamente, a información xeográfica e toponímica
que nos ofrece este tipo de literatura, hai que manexala con suma cautela, especialmente naqueles casos de nomes descriptivos en paralelos na documentación local, estas Vila Misère, Vila Miseria, Vila Bruslata, Ville Brûlée, na Vila Queimada, Vila Rumpeta, en Kinifonfar, zu Brochenstadt, Vila Rosa ou Vila Rouge, como digo, non testemunhadas na documentación local, parecen creacións baseadas en alguna característica física, conxuntural ou non, de algúns lugares que, a xulgar pola documentación local, non eran chamados así polos seus habitantes. Como curiosidade, se reunimos todas as vilanovas apuntadas nestas guías, pero non contrastadas en documentos locais, atopamos unha tras Pamplona, outra antes de chegar a Burgos, outra antes de Sagún, outra antes de Rabanal, outra antes de Molina Seca e outra pasado o Cebreiro. Esta lista de vilanovas inexistentes dá a impresión de que esta denominación foi unha especie de comodín para os autores de guías ante o esquecemento dun topónimo concreto, de aí as cautelas que aconsellábamos antes. Lóxicamente, a documentación local ha de prevalecer en todos os casos que poidan supoñer conflito. Pero non podemos refugar que do mesmo xeito que as durante longo tempo non identificadas vilas antimicaelis, ou xe Montán, Vila Ús, La Fava ou Vila Rúbea, termo de Fuenmaior, cerca de Logroño, da guía do Calistino, acabaron sendo localizadas sempre en acordo con documentos locais, referendándose así a fiabilidade do autor da guía do Calistino, tamén a información onomástica de carácter problemático que nos ofrecen as guías de viaxeiros poden estar a agardar sorpresas en forma de explicacións alternativas e novas ás realidades ante as que os documentos locais mostranse mudos ou indiferentes. Que se oculta, por exemplo, detrás da Urancia, resoante sobrenome de Los Arcos, segundo a guía do Calistino, ou do curiosísimo Captivus, co que ao parecer coñecíase tamén Rabanal del Camino, ou en Galicia, cal foi a verdadeira realidade que se esconde detrás do suxestivo topónimo Sala Reguine, que a guía do Calistino nomea entre Portomarín e Palas de Rei. Podería ter alguna relación coa curiosa afirmación do propio Calistino, no sermón Veneranda Díaz, cando sostén que as prostitutas lle salían ao encontro aos peregrinos justamente neste tramo, entre Palas e Portomarín, ou mesmo Palas de Rei, que aparece na documentación justamente neste tempo, sustituindo ao antigo Sant Tirso de Ulloa. Podería ser, en principio, unha desas hospederías de nomes grandilocuentes e auspiciosos que finalmente terminou converténdose en topónimo. Que de aí, como suxerencia improbable, polo menos á luz dos escasos datos que manexamos, pero sen esquecer tampouco que o camiño e o enorme fluxo peregrinal dos séculos XI e XII tiveron tanta vitalidade como para dar lugar a topografías lendarias que durante un tempo se asentaron sobre a xeografía física. Entre eles, lembremos o caso de Lucerna, a mítica cidade mergullada nun lago que o Pseudo-Turpín e varios cantares de sexta franceses do século XIII situaban convencidos no Bierzo. Ou o caso de Roncesvalles, que con éxito infinitamente maior terminou perpetuándose como topónimo oficial dun dos paraxes máis emblemáticos do camiño, o porto onde se producía o primeiro contacto dos peregrinos europeos coa terra de Santiago, o Jacobsland. Ou os topónimos xa mencionados ao principio, Lavacolla, o Monte de Gozo, as calzadas, pontes, hospitais, mesmo as vilas francas, entre outros surdidos no camiño e motivadas polas peregrinacións. É tudo.